lembras algunha ocasión na que veras aos alumnos nunha discusión ou nun debate e realmente te sentiras realizado de decir, bueno, Si, un día que discutimos da prostitución. En xornalismo. Creo que foi xornalismo, sí, porque temos en políticas tamén saliu o tema. Pero ese tema, non sei por qué, entroulles e discutían entre eles. E desde puntos de vista distintos. E iso quedei moi contento eu. Non porque a postura que tomaran, sino porque discutían do tema. É dicir, que en vez de ser unha cousa plana, veían que era un tema que lles interesaba. Porque afectaba a cuestións fundamentais, a propiedade do propio corpo, que dignidade, cosas dese estilo, non? Entonces quedou como moi, aquela clase quedei moi contenta dela. Les interesara o tema. Despois de 30 anos como profesor, non? En un momento na que os políticos están moi devaluados, sentes optimismo de cara ao futuro nestas novas xeracións? Ou... Sí, esta facultade saiu xente moi boa e seguirá saindo, esperemos que sí. Hai debates acendidos tamén entre o profesorado? Non tanto. Xa nos conocemos de toda a vida. Entonces xa non... A veces, pero non acalorados. Alguna pulla, algún chiste, alguna broma, que tú na levache de sonte e tal. Cousas dese estilo, pero non entrar no debate teórico. A veces, algún debate que se montan así, pues podemos debatir sobre algún tema concreto, a democracia participativa ou tal, ou el futuro do socialismo, cualquier tema dese estilo, non? Pero aí sí que é máis académico. Entre nós, rara vez discutimos desos temas. O sea, discutimos a nivel así pola rúa, non? Aunque tamén salen, a veces, sobre todo se hai algún tipo de polémica. Cando foi do 11S, sí que nos juntáramos ali nun... Ou tamén o día dos atentados de Madrid, pues, discutimos, falamos entre nós do que podía ser e tal, pero son temas que son días como moi concretos.